Cucu. Oye, se te acercas moito á cámara, claro que me pillas. Non se pode xogar ao escondite nesta tenda, desde logo. Me teñen todo o día fichado. Imos facer un show! O show, pois que o show? Pois ir a unha cubeta a coller discos ao show, o sea, sin prever, sin nada, para que vexades que todo o que está aí ten rollete. E hoxe nos imos a Brasil. Brasil, terra da bossa nova, por suposto, maravilla, pero tamén do choro. Bueno, se desvendo a medida que temos, aparte temos mogollón e temos ademais moitas edicións propiamente brasileiras, porque hai moitos discos hai moitos discos brasileiros que non foron editados en Europa. Entón, pois nos buscamos as edicións brasileiras, claro, tenemos truquitos aí. Pois mira un recopilatorio, Carnaval do Río ano 72. Nos carnavales nos entroidos de Río de Janeiro, as escolas de samba salen a desfilar con toda a peña bailando e tal, non sei que, e cada unha ten a súa canción. Entón hai uns discos recopilatorios dos entroidos que traen todas as cancións dese ano que participaron. Entonces, este ano había unha canción son cancións normalmente interpretadas por toda hai algúns, sobre todo os máis antigos, que están grabados, digamos, no propio, pois como un disco en directo, grabado en sonido do espacio, con un micro directamente. Logo, a partir dos 70, sí que este é 72, igual ainda non. Xa empezaron a gravar as cancións, as escolas de samba se metían nun estudio de grabación e gravaban as cancións por separado. Digamos que son recopilatorios de todas as cancións dese ano. Dese culo, no, dese ano. Aquele ano. Entón, este casualmente do Carnaval de Río do ano 72. Normalmente é samba de rúa. Non é bossa nova, non é choro, é música festiva para disfrutar. Vamos por aquí. Baby Consuelo. Pois mira, con esta pinta de fricaza que ves, a música é igual de friki. Está moi influenciada pola pola, que se sube a pola. Está moi influenciada pola psicodelia e polas músicas máis, digamos, extraterrestres dos anos 60 e primeiros 70. De feito, mira, así descarada que se ve pezón e todo, porque está dando de beber ao bebé ao peito. E non así con moito. Teño un cliente aquí na tenda que é moi fan e que xa se levou a un par de discos dela e que me dixo que estaba moi ben, pero eu, Baby Consuelo, a verdad que teño que recoñecer que escoitei un par de versións que fixo de Bob Marley e de Caetano Veloso. Bueno, Caetano non sei se eran versións ou que as escribiu para ela. E en ese momento a mí non me engaxaron, entonces teño que darlle outra escoita, como a tantas cousas que darlle outra escoita. Antonio Carlos e Yocafi. Estos son os creadores, non está neste disco, e que tiñan unha canción super coñecida, Dona Flores e os dous maridos, que creo que fixeron incluso que foi a sintonía dunha telenovela, pero tiña unha canción super famosa que agora non me lembro. É xente que ven da MPB principalmente, da samba original e da MPB que logo foi evolucionando hacia cara a bossa nova. Son anteriores a eso. Ainda que a min, cando ves as portadas dos discos, me parece que son un pouco chiquichón, porque aquí hai un pouco de planta desta que se cultiva en casa ilegalmente e tal, non? Está guai, samba non demasiado cañera, está a medio camino entre a samba e casi unha pre-bossa nova, ten moito de MPB tamén. Vamos a ver abaixo, porque abaixo, mira, aquí temos unha cubeta dentro do Brasil que é Brasil 21, o sea, Brasil do século 21, que é un Brasil moito máis contemporáneo, con máis electrónica e cousas así. Esta rapaza, Carla Alexander, este disco non, ten outro que é unha versión de Vinicius, de Moraes e de Jobim, que era Só tiña de ser con vosé, increíble, en drum and bossa, o sea, drum and bass mesturado con bossa nova. Increíble. Este tira un pouco máis a house,
Pero como vos digo, temos unha cubeta con todo isto que é, digamos, Brasil moderno. Vamos a coller outra de por aquí de Brasil moderno, sin ver, por suposto, Brown Smith and Gray. Brown Smith and Gray son alemáns, se non me equivoco, ou austriacos. Alemania, Austria está cerca, tal, non sei que, vale. Disculpas. E estos fan unha especie de como de post-chill out, ou sea, unha música de baile, pero relaxada. Se colleron unha cantante brasileira e o tema se chama Caipiriña. Pero Brown Smith and Gray, eu teño o álbum non o teño, pero teño 3 ou 4 maxis e están bastante guais. A ver, así. A ver que sale. Día, vos falaba do Drum and Bossa. Drum and Bossa, aínda que había xente xa facendo, realmente quen o convertiu nunha corrente en si mesma foron Everything But The Girl, este grupo que primeiro era folk pop e logo se volveron electrónicos e empezaron a facer house e de todo. Cando fixeron os Red Hot and Rio, uns recopilatorios que fan para xuntar cartos para os enfermos de SIDA, que fixeron un con cancións de Gershwin, outro con cancións de Cole Porter, fixeron outro en Brasil que se chamaba... era o de sí, Red Hot and Rio, que logo chegaban a facer incluso un festival con ese nome. Pois no primeiro disco de Red Hot and Rio había unha versión do Corcovado feita por Everything But The Girl coa base de Drum and Bossa. Increíble. O sea, era como bossa nova, pero con drum and bass. Es unha locura. E en Brasil entonces empezou, digamos, había xente que xa estaba facendo un pouco esa historia e empezaron a ter un pouco un nicho donde traballar. E saíron sobre todo Digisub, Digimarky, que é brasileiro. Digisub non é brasileiro, pero colaborou con Marky ou con Patife. Bueno, sobre todo Digimarky e Digipatife eran dous tipos brasileiros que facían drum and bass. O que pasa é que Patife con máis raíz brasileira. Digimarky a veces coitas os seus discos e non hai nada de Brasil, realmente é drum and bass a secas. Disco doble de Brasil EP, con remixes de Digimarky, Digipatife, inclúe o Samba Sim, que é un temazo del copón. Ah, mira, é un doble EP, Está Max de Castro, está Fernanda Porta poñendo a voz no Samba Sim, que é Fernanda Porto con Digipatife. Moi interesante, eu creo que se pose en YouTube ou en algunha destas Drum and Bossa, o sea, Drum and Bossa, algo así. Probablemente te aparezcan cousas deste xénero e creo que é moi interesante porque é un Brasil moi contemporáneo, é menos agresivo que o Favela Funk. O Favela Funk a mí me gusta, pero bueno, cansa e é moi naif, sin producción casi, todo moi bruto. Aquí hai cousitas limpias, hai samplings de guitarritas de bossa nova, hai mulleres cantando e tal, e a base drum and bass loco. Vamos a deixar o Brasil tan contemporáneo e nos vamos, por exemplo, aquí, a ver que nos sale aquí. O outro día nun unboxing que fixen chegou un disco de Astrud Gilberto con Stanley Turrentine. Increíble. Astrud Gilberto era a muller de Joao Gilberto, non, a muller de Joao Gilberto era miúcha. Astrud é que me monto un lío porque logo a filla de Joao Gilberto é miúcha, que se chama Bebel Gilberto, tamén ten discos que tamén temos aquí algúns. Astrud Gilberto, que relación ten con Joao Gilberto? Porque ten relación. Pero a mesmo non sei, igual foi a primeira muller ou foi a irmán ou... Sí, seguro que sí. Non sei a que estou. Bueno, fixo tamén un disco con Stan Getz increíble, e logo fixo discos con outros músicos, por exemplo, con James Last. Este es un poquito máis, a ser James Last, pues obviamente James Last facía discos de música orquestal fácil, digamos, acolledora, destos discos para xente que ten 3 discos na casa nos anos 60 e que ter un disco de rock, un disco instrumental e un disco de un cantante. Normalmente as instrumentales sempre o James Last ou Klaus Wunderlich, no, eso se requería un pouco máis de coñecemento. Astrud Gilberto con James Last está moi ben porque son cancións brasileiras en brasileiro, pero os arranxos son como moi europeos, moi de orquesta e tal. Que estaría, non sei, ahora
se non vos importa, o deixo aquí e logo coloco no seu sitio, porque, claro, agora como escollo así o show, pues realmente se me escapa e non sei realmente onde estaba ahora mesmo. Baden Powell, bueno, o deus da guitarra brasileira. É pura guitarra brasileira. Había un xénero bastante antigo en Brasil que se chamaba o choro, que era tocado con violao, o sea, con guitarra, moi punteada, moi tin, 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 tin. É moi, como diría eu, moi clásico, é un formato bastante clásico, como un concerto de guitarra, pero este señor o fai moi ben, e sobre todo que el, como a non ser casi autor, ten algúns temas, de feito, Berimbau creo que del, de Baden Powell, pode ser, pero tamén facía versións de temas de Jobim, de Vinicius e de toda esta peña, e de Joe Gilberto e de tal. E é un tipo moi interesante porque podes escoitar bossa nova, unha bossa nova que non te, digamos, sin a letra que te invada ou que te faga estar pendiente, entón é máis de acompañamento. Moi guai, Vou deixar aquí arriba, que así logo os coloco no seu sitio, porque claro, tanto de Astor Gilberto como de Baden Powell hai varios discos e ahora mesmo pois non quería poñerme a buscar onde están. María Creusa, María Creusa é principalmente intérprete, se a coñecedes todos, María Creusa. De feito, unha das versións máis coñecidas que hai do Você abusou, girou partido de min abusou, unha das máis populares é a de María Creusa, aínda que a de Gal Costa tamén fixo unha que funcionou moito. É samba, pero xa entrando na bossa nova de cabeza. Ten versións de Dorival Caymmi, de Vinicius e de Jobim. Quen non fai versións de Vinicius e de Jobim? Ademais, neste disco en concreto está acompañada de un guitarrista brasileiro moi culto que se chama Sebastião Tapallos, ou me colei. Sí, con Sebastião Tapallos. Esta, como é unha edición española, pone Sebastián Tapajos. E logo fai versións de Pichinguinha, fai tamén, e de Antonio Carlos Illosa, exactamente. Antonio Carlos Illocafi, que vos enseñei antes, que vos dicen que tiña unha canción moi famosa e non daba con ela, é Você abusou. Você abusou, girou partido de min abusou. Pois María Creusa, que como tamén teño máis discos, pois buscaré. Vamos a volver ao século XXI de Brasil, a ver que nos aparece aquí. Detrás de Portugal teño... Galera. Pois estos non estou seguro se son brasileiros ou son europeos. A edición europea, porque o selo Galera, por certo, que capa preciosa, o dibuixo sobre cartón reciclado, CRS4 en todo o Brasil. Estos son como unha especie de grupo de jazz del mundo, co cal algúns temas tiraban a samba, outros tiraban a son cubano, entón realmente non estou seguro de... Eu creo que son un grupo europeo que iba collendo vocalistas, digamos, de outros sitios de Latinoamérica e del mundo en xeral, para montar o álbum. A mí me parece interesantísimo, sobre todo porque nos maxis sacaban remixes en plan house e tal, pero con toda a instrumentación tocada aí, unha banda de jazz guapísima. A ver, vamos a coller outro por aquí. Bueno, Kitsch, esto es Kitsch. Esto es samba e mambo brasileiro, dos anos 50-60, ¿no? Pues mira, 1955. Papa Loves Mambo, mambo italiano, o sea, me tengo esto probablemente foi Jean Duchamp, vale. Este era un francés que era un pouco como aquí, é que no quiero insultarlo, pero era un pouco como aquí Luis Cobos. Un tipo que dixía unha orquesta e sacaba un disco, por exemplo, Luis Cobos sacaba un disco sobre a zarzuela, outro sobre ópera, outro sobre non sei que, e era todo levado ao seu terreo, así de, bueno, pachanguita, Luis Cobos, pachanguita. Jean Duchamp es que é moi previo a eso, entonces realmente era un tipo que facía axudaba, digamos, aos locales, a xente que viña aos seus concertos, a viaxar polo mundo, ainda que fose solo co ouvido, ¿no? Entonces facía un disco sobre eso, sobre Italia. Entonces colle cancións típicas italianas e as tocaba él. E aparte de Jean Duchamp, él tocaba o órgano, creo. Pero en este caso está con orquesta típica, con congueros e tal. Unha cousa moi curiosa, e é un 10 pulgadas antiquísimo, que como decía o sitio marcado, mira, este aquí diante non tiña que facer show. Eumir Deodato, maravilloso.
O sea, un musicazo del copón, un arreglista increíble. Este señor fixo arreglos e producións para Björk no seu segundo, terceiro álbum, en Post ou en Homogenic. Nun dos dous hai dúas cancións feitas por Deodato. Increíble, ten unha versión de Así habló Zaratustra, Also sprach Zaratustra, a canción de 2000 que se utilizan en 2001, Odisea del Espacio. Bueno, pois fixo unha versión en jazz funk que te morres, o sea, increíble, increíble este tío. Fixo discos de música disco, de funk, de soul, de violins, tremendo, Deodato, unha maravilla. Roberto Carlos tamén o temos, por suposto, porque hai que telo, porque o temos en castelán noutra sección, pero aquí o temos en portugués. Non nos queda de Erasmo Carlos, lamentablemente, a ver que está aquí, Marcia María, asinado por ela mesma, Roupa Nova, un grupo que fai unha especie de jazz fusión MPB, pero con jazz fusión e tal. Así algo máis rápido. Nico Gómez Orchestra, isto é unha orquesta de pachanga, pero de pachanga tradicional, o sea, de actuar en bolos por aí. Recopilatorios hai 200.000 máis recopilatorios, pum, pum, pum. Mira, ves, marchas do carnaval, pero estos son de que ano? Uf, a saber. 68, mamaciña. Samba Herrero da Escola do Samba do Grupo 4, do ano 87... Sí, que aquí aí están bastantes recopilatorios. Así un repaso rápido. Pedriño Matar, que fai versións en piano de cancións de Milton Nascimento e de Antonio Carlos Jobim. Todo rápido. Simone, unha gran intérprete brasileira. Canta cancións. En este canta de Chico Buarque, Chico Buarque non nos saiu en esta, que pena. De Iván Lins e de Milton Nascimento. Mira, María Creusa sabimos, ¿no? Clara Nunes, outra maravillosa intérprete. Gal Costa, maravillosa, adivine que morreu aí pouquiño, pobriña. Sergio Méndez, que xa estamos farto de coñecelo. Baden Powell, que sí, que temos aquí arriba. O propio Jobim, Antonio Carlos Jobim, un dos máis grandes compositores da historia, non só de Brasil, sino do mundo mundial. Este señor escribiu Desafinado, escribiu Samba unha nota só, escribiu O Morro, escribiu moitísimas cancións, algunhas solo e outras con Vinicius de Moraes, que era un poeta borrachuzo, pero maravilloso, que fixo discos con él, e logo incluso estuveron en Brasil grabando discos con Ida Zanicki. Joao Gilberto, ese que non sei se é irmán ou marido de Astros Gilberto. Ai, moitísimo Brasil. Entonces, se non tedes a oportunidade de ir a Brasil, ou se a tedes, da igual, vos vides a Río Lagares na Rafa Alperra número 16 e me decides, me Falperra Crepe.